Nordestec SL nace en febreiro de 2024 en Camariñas, en pleno corazón da Costa da Morte, onde dispoñemos dun almacén logístico. Comercialmente, dispoñemos dunha oficina en aluguer no viveiro de empresas de Carballo, un espazo de coworking facilitado pola Cámara de Comercio da provincia da Coruña. Ten moitísimas posibilidades, destacando UAS, aeronaves non tripuladas, equipadas con ferramentas de localización, cámaras térmicas, zooms ópticos e dispositivos de rescate que axudan a salvar vidas humanas e mellorar a productividade de certos traballos. Restuve, dispositivos de rescate acuático que se activan en contacto coa auga, ou riñoneras con sistemas accionadores para rescates profesionais. ROVs, equipos acuáticos controlados a distancia para rescates pasivos ou activos, e tamén con moito potencial no transporte marítimo ou no control de infraestructuras de enerxías renovables, como eólica mariña, eólica terrestre, plataformas de cultivo de marisco ou similares. En pouco máis de 3 meses de vida da empresa, estamos moi ilusionados pola acollida. Fixemos varios simulacros de salvamentos en Cervo, no Instituto Tecnolóxico de Galicia, proxectamos solucións de limpeza con dron no Estadio Santiago Bernabéu e presentamos a empresa no Parador de Muxía ante máis de medio centenar de autoridades e corpos e forzas de seguridade. Cremos firmemente en que a comunidade galega pode ser a punta de lanza desta tecnoloxía, apostando por sistemas autónomos na agricultura, na pesca e no marisqueo, aproveitando os recursos da nosa magnífica terra, pero empregando tecnoloxía 100% cero emisións CO2, sendo pioneiros neste desenrolo. Nacemos na Costa da Morte para transformala na Costa da Vida.